Un dos voces xenerosos, un home ao servizo de Galicia. A Agrupación Cultural Auriense quixo honrar a memoria dun dos seus presidentes e a persoa que lles deu o nome, Xesús Ferro Couselo, cando se cumplen 50 anos do seu pasamento, unha data esquecida polas institucións, a pesares do moito que Ourense lle debe, como se encargaba de lembrar Nemesio Barxa ante a súa escultura. Ferro Couselo contribuiu á difusión da nosa cultura a través de numerosas investigacións históricas, moi especialmente traballou na recuperación do pasado tanto da cidade como da provincia. Despois da ofrenda floral, o acto trasladábase ao Liceo onde o neto de Couselo e director do Arquivo Histórico Provincial, Pablo Sánchez Ferro, e o exdirector do Museo Arqueolóxico, Francisco Fariña, conversaban ao redor da súa figura e obra. O historiador contribuiu á difusión da nosa cultura e lingua a través de diferentes medios. A súa participación en Galaxia, as conferencias ditadas en galego nas décadas de 1960 e 70 ou o seu labor impartindo os primeiros cursos de galego en Ourense.